Hoxe vamos a dedicar a aula ao simbolismo das armas dos cabaleiros. Un texto que é un clásico sobre o tema, é un libro que está editado se escribió en catalán, en mallorquín, eu li en español e está traducido ao portugués. Ainda que iba a traballar con Arisá en español, que é a que tiña máis a mão, que é o libro da Orden de Cabalería, de Raimundo Lulio, por Ramón Lull. Este personaje, Ramón Lull, foi un cabaleiro, esteve na corte do rei Jaime I de Aragón e chegou a ser educador, pagen primeiro de quien sería Jaime II de Mallorca e do infante Don Jaime. O sea que se pasó hasta los 30 años, fue senescal, fue mordomo real, o sea, tiene cargos muy importantes. Estamos a hablar, este personaje nació en 1260, creo lembrar, sí, 1260. Y murió en 1315 o 1316. Él tiene una formación de cabaleiro. Él era al mismo tiempo un trovador, y gustaba mucho de cantar trovas, ¿no? Pensen que a Coroa de Aragón fue un dos máximos difusores do Languedoc, da lingua da poesía, e o propio rei Don Dinís, cuando chegou cá, e o seu pai creo que tamén, trouxeron esa influencia do gai saber, o saber dos cantantes do amor, os trovadores que eran entre cabaleros, ¿no? A diferencia dos juglares que iban de un castelo a otro y los trovadores que eran nobres, ¿no? Y que tuvieron mucha importancia en difusar los ideales de la caballería y los textos literarios. Entonces se educó en medio de todo ese movimiento. So que él tuvo un éxtasis místico, dice que soñó porque él escribió una biografía en Mallorca, un éxtasis místico durante 5 noites seguidas, vio a cruz de Cristo y a él crucificado, creo que con las llagas, no me lembro ahora de las conos, sino las llagas, más irradiando luz sobre él, y entonces él ficó tan impresionado que soube que él tenía que dedicarse completamente ao religioso. Entonces vendió todo o que tiña, deixou toda a parte da herencia da muller e dos fillos, abandonou a muller e os fillos, deixou na corte, o sea, deixou muito ben establecidos, e comenzó pues a ir pelos camiños predicando esa nova visa que le tiña tido mística, y al mismo tiempo aprendió árabe aperfeizado, que imagino que ya sabría, porque su reino estaba mucho en un reino árabe, tenía sido reconquistado mucho en poco tiempo antes. Aprendió árabe, aprendió judeo aperfeizado, o latín, después en un mosteiro cisterciense, con el cual pasó varios años, y finalmente se pasó varios años enteros en una gruta que está en Mallorca, en meditación y oración. Yo pienso que cuando salió de o era un iniciado o más semejante que podemos imaginar de un iniciado, en relación con el mundo espiritual, ¿no? Y ahí comenzó pues a escribir, a predicar, a ensinar. Fue nomeado magíster en la Universidad de París, casi no asistió, era de forma honoraria. Teve influencia sobre papas, os papas os tiñan en moita consideración, varios papas, Petrus Hispanos, por exemplo, e depois Clemente V e o anterior. E teve cada vez máis influencia e comenzou a escribir e a predicar, se pasou a escribir nos países árabes, promovió una nova cruzada cando se perderon os lugares sagrados, e insistió muitísimo niso, e ainda ele propio se foi a predicaba nas sinagogas, na porta das sinagogas, y en la puerta de las mezquitas, y claro, pues era apedrellado muchas veces y no fue mártir por poco varias veces. Hasta que el rey de Mallorca dio licencia para que en ese reino pudiese predicar no interior, con cual debía ser una ofensa para o que estaban en las propias sinagogas y en las propias mezquitas, pues predicar esta filosofía. So que él en el fondo era un experto en filosofía y espiritualidad judea, cristá y musulmana. Sabía a perfección. En cierto modo, ainda que él lanzaba, intentó hacer una nueva cruzada,
eso sería por razones históricas chismas. Na realidad, él traballou sempre con unha filosofía ecléctica que reunía pues, todas as filosofías da época, que era musulmana e judía. Tamén ele viviu nun momento en que os ideas da cabalería comenzaban ya a estar moito mundanais. O sea, non era o primer momento. E o momento onde se tenta facer eclesiástico o que era máis alén do eclesiástico. Lembra que ya falamos de isto? De como nos inicios o ideal da cabalería era paralelo ao eclesiástico, non dependía do eclesiástico. E, de facto, nos inicios da simboloxía ou da mitoloxía ou dos ensinamentos ou das vivencias da cabalería artúrica, o eclesiástico tiña quasi non era ni mencionado directamente. Era moito, as ermitas sí, e os ermitaños, mas quasi ni misas, ni igrexas, ni nada semellante. E é como aparece nos textos, non? Máis primitivo da cabalería. Él se dio conta de que o tempo da cabalería estaba ya terminando. Se dio conta perfectamente. De que eso ya non movía, o sea, podía mover, mas estaba ya en decadencia. Atensado, decadencia que durou do século XIII ao século XVI. Que dicía, no século XVI se facían justas medievais e torneos, mas se tiña perdido o espírito inicial. E eu penso que ese punto de clivaxe foi precisamente na época en que ele vivía. Él se debió dar conta de que as órdenes caballerescas iban a terminar. E que, porque ya non tiñan o vigor espiritual que tiñan antes. E posiblemente do propio os templarios sobre iso. Pensen que os templarios estiveron 168 anos en pé, con unha forza mística moito grande, mas él teve que asistir ao propio proceso, foi chamado pelo Papa Clemente V para asistir ao proceso dos templarios. O sea, que él se debió dar conta de unha persoa, é chamado Doctor Illuminatus, unha persoa extremadamente inteligente, se debió dar conta de que eso estaba a perder ya forza espiritual e tentou que se unisen todas as órdenes militares, todas caballerescas, militares caballerescas, pelo menos todas as hispanas do momento e todas as peninsulares chamadas, non hispanas, Hispania, o sea, España e Portugal, as peninsulares, e que se unisen con as orden templaria, teutónica e hospitalaria. E facer con todas elas só unha orden. E esteve a punto de conseguir. Mas, no fundo, eso é unha forma de dizer que ya estaba en decadencia e era necesario tentar unir esforzos para que non se afundase o barco. Porque pensen que todas as ordes militares caballerescas surgieron a posteriori da dos templarios. O junto, ¿no? Mas, en geral, a posteriori. E, en certo modo, a máis mística de todas foi a templaria. Mística caballeresca, de orden de caballería. E, posiblemente, ian pouco a pouco a fundarse todas. A única que realmente teve un impacto enorme novo foi a Orden de Cristo depois, porque en certo modo, trus a saiva mística, caballeresca, le va a dar unha nova dimensión. Entón, ele viviu esa época e é precisamente nesa época que ele escribe no inicio, na realidad, depois das visões místicas que teve e de escribir, pense que escribió uns 250 libros e algúns deles son de 500 páginas. E son tratados completos, a romances, más romances de unha profundidade blanquerna, por exemplo, tratados de todo tipo, ¿no? De alquimia, tratado das órdenes da natureza e, sobre todo, de unha especie como de metafísica lógica, unha nova lógica, que foi chamado unha ars nova, ¿no? Unha nova forma de traballar con os conceptos en base a rodas giratorias e 9 categorías que permitía facer unha especie como de linguaxe universal. De facto, ele en España, por exemplo, o padroeiro dos informáticos, porque él anticipó pues todos os diagramas de Venn, a teoría de grafos matemática, anticipó a lógica matemática, todo. Él construyó sistemas que ya trabajaban con esos conceptos. Aparte de caballería, ese libro, A Orden da Caballería, e depois ele ten varias obras máis, por exemplo, Blanquerna, que eu non li, mas a ver se consigo para ler. É un romance de unas 600 páginas, mas todo o que ele escribe tan inspirado, tan belísimo,
que reconstruye un pouco o panorama daquela época e todo unha persoa, ha habido unha persoa que chega a ser papa e depois se converte en ermitaño e toda a súa camiñada mística. En certo modo, un pouco unha autobiografía. E aí, pois, escribiu reflexiones sobre os cabaleros. Depois, no libro dos 1000 proverbios, que é un libro belísimo, son 1000 proverbios, 1000 aforismos, há un capítulo sobre escuderos, outro sobre cabaleros. E depois, no Tratado de Contemplação, geralmente isto, cando se edita a obra de orden de cabalería, se juntan estes fragmentos de outros libros. O Tratado de Contemplação ten tamén unha oração a Deus, onde ele se queixa do estado en que se encontra a cabalería agora. Pensen que cando dicemos cabalería, dicemos reis, príncipes, todo tipo de nobres e todo tipo de funcionarios ao servicio dos reis que establecían a orden nas cidades, porque ou eran cabaleiros ou dependían directamente de cabaleiros. E, en certo modo, ele recolle a súa experiencia como cabaleiro, mas dá unha dimensão mística. Ou seja, tenta ir ás fontes. Evidentemente, ele entra na parte eclesiástica e o vincula moito a cabalería con a religión cristá. E eso se ve que eso non é dos inicios da orden da cabalería. A ver, é lógico, cada un é fillo da súa época, cada un vive a súa época e sirve un pouco ao espírito da época. Para él, a orden de cabalería é grata a Deus, é unha expresión muito bela, é grata a Deus. E foi creada seguindo o Espírito de Deus e a vontade de Deus para facer a justiza na terra. O sea, o objetivo é a justiza. Os cabaleros están para establecer a justiza. Por iso deben ser amados como cabaleros e deben ser temidos pelos que non sexan justos. Os que violan as leis, máis que as leis, a justicia. Os traidores, os malvados, os vilões, os ladrões, os criminosos. E os peores de todos, os cabaleros que tiñan traído a orden de cabalería no seu corazón. Porque é unha idea moito interesante. A idea que ele dá é que a orden de cabalería está dentro do propio corazón. Ou seja, ven de Deus e forma parte dos vínculos e dos juramentos que faz o cabaleiro para establecer ese reino da cabalería dentro do seu corazón. Por eso, só un cabaleiro pode nomear outro cabaleiro. Porque, aínda que él faz unha recreación de que se terían reunido, como diz Platón na República, cada 1000 persoas reunidas e coñecéndose umas ás outras, terían escollido ao mellor de cada 1000 en bondad, en forza de ánimo, en coraje, en ecuanimidade, en sabiduría, en prudencia, en todas as virtudes. Ese un de cada 1000 sería aquel que ten que ser nomeado cabaleiro. Mas ser nomeado cabaleiro é algo que ven de Deus para os homens, non é dun home a outro. E iso pode ser nomeado por outro cabaleiro. É como unha xama que só pode acender outra xama. O sea, como se tivese unha vela con fogo e acende outra vela. Ten que ser tomado de outra vela. Así como se transmite a orden. Entón, un dos enemigos da cabalería son os cabaleros transmutados á inversa. O sea, igual que no organismo pode existir unha célula cancerígena que mutou e se converte en enemiga do organismo, os peores enemigos dos seres humanos son aqueles que foron nomeados cabaleiros ou que ingresaron na orden ou que viveron iso, mas depois, igual que con os clérigos, igual que con os que siguieron a sabiduría de Deus, ¿no? E depois fixeron que ese edificio quebrase dentro do seu corazón e agora sirven ao contrario. E esos son terribles para as persoas, porque, como dicía Raimundo Lulio, destruyen a cabalería en todos aqueles que dependen deles. O sea, todos os cabaleros que dependan deles fican destruídos. Isto é como unha especie como de corrente de helos que están unidos uns aos outros, porque él ten que ser o exemplo e o fundamento, e él va a envenenar aqueles que debería empurrar e debería impulsionar e manter esa orden. Depois, ser cabaleiro é o fundamento do mando. O sea, se manda porque se é cabaleiro.
no sei caballero porque se manda. Esta es una idea muy importante. O sea, aquel que é caballero debe ser señor da gente porque é como un imán, é como é o exemplo, é o pilar, e aquel que garante a justiza. E a justiza é o que permite que as sociedades ou as organizacións humanas se manteñan en pé. E o ser humano non entre nas trevas. O sea, un pastor de homes, na realidad. Sería como un pastor de homes. Então, claro, ese é o objetivo fundamental, establecer a justiza. E eles serven a justiza. Claro, sirviendo a justiza, son señores de terras. E nesas terras, eles ten que manter a orden, a armonía e evitar todos aqueles que, pues eso, tracen o caos, tracen os poderes das trevas, que, pues eso, todo tipo de mafias, todo tipo de... Pensen que a orden existe, onde se retira a orden, aparece unha pseudo-orden, que é unha pseudo-orden mafiosa. O sea, cuando desaparece a orden armónica, aparece as lutas mafiosas. Eso se ve moito ben. Cuando Roma cayó, pues o espírito romano, que era o que permitía concordia e justicia en todo un territorio moito extenso, un imperio entero, en torno ao Mediterráneo, pues chega o caos e aparecen as mafias de todos os tipos. Entón, o que dice o texto de Raimundo Lulio é que cando cayó a orden, entrou o caos, as injusticias, todos eran enemigos de todos, era imposible, pues eso, que as persoas tivesen unha relación armónica entre elas, pues se reunieron cada mil, é pedagógico, ¿no? Que isto sucedese como tal. O sea, os caballeros surgen para restablecer a orden, concordia, justicia. E deben defender, os caballeros deben defender a terra e a honra do primeiro caballero, que sería o rei. E dependen de él. E deben defender ao rei tamén. O sea, deben defender a todas as persoas do reino con a súa propia vida. Ese, cando fala do simbolismo do escudo, por exemplo, o escudo do caballero representa de que antes que morran os que ele debe proteger, deben morrer eles. Claro, eso é lógico, ¿no? Un caballero para defender. Antes de que sufran, deben sufrir eles. Eles son o escudo entre as forzas caóticas ou entre aquilo que ataca desde o exterior e a propia terra, as propias gentes e o propio rei. E eles defenden tamén ao rei dos tumultos do povo. O sea, non consenten que o povo entre en tumulto movido por Deus sabe que forzas demagógicas e vayan a agredir a aquel que representa a orden ou debería representar a orden e a justicia. Bueno, então, isto é un pouco sobre o libro. Vamos directamente sobre o simbolismo das armas dos caballeros. Un dos capítulos, ele organiza o libro en 7 capítulos que están relacionados con os 7 planetas ou corpos celestes, porque son os que rigen e ordenan todo o que existe na Terra. E posiblemente cada un deses capítulos teña relación con un planeta, máis ben, eso non é tan fácil de... ou non consigo facer facilmente esa relación. Entón, un dos capítulos, que creo que é o cuarto, trata das armas, o simbolismo das armas dos caballeros. É curioso porque é moito difícil encontrar outros textos, ou pelo menos non encontré outros textos medievais que falen disto. É moito posible que existese unha tradición oral, porque na antigüedade todo tiña simbolismo, ¿no? Entón, se todo tiene simbolismo, como as armas dun caballero non van a ter simbolismo? A heráldica é toda unha linguaxe simbólica, mas as armas aínda formaban parte desa linguaxe e aparecen por veces fragmentos de armadura, unha espada ou un elmo, ou a divisa, ou certos elementos na heráldica que son representados e evidentemente ten que ser pelo seu propio simbolismo. Entón vamos a ver algúns destes elementos. Quizás él, cuando estableció este simbolismo, ya existía un que se transmitía oralmente, quizás, y él también o adaptó a formas religiosas. O sea, él va a traballar moito, él se va a ser franciscano, ordenado franciscano, y él va a dar un orden que non é da cabalería como religión en sí propia, a cabalería como unha religión ao servicio da vontade de Deus, sino establece
un vínculo muy fuerte con la cruz de Cristo y con la cruzada y con reconquistar las tierras que están perdidas. O sea, él vivió dentro de esa mentalidad. Mas é posible que él tivese reconstruído o simbolismo das armas, dos cabaleros, siguiendo unha tradición oral que él debió adaptar, imagino. O sea, fez unha adaptación. É curioso porque há un texto do fundador de Nova Acrópole, o profesor Jorge Ángel de Braga, no ano 1975 dio unha conferencia en Madrid que magistral, bueno, como todas as conferencias, mas esta en especial é magistral, que chamase As artes da guerra e as ordens de cabalería. E ele, nesa conferencia, que debía ser medio improvisada, porque él improvisaba todas as conferencias, falaba sin papéis, él faz unha revisada do simbolismo das armas dos cabaleros e sigue moito de perto, e además él diz que se está inspirando e seguindo a Raimundo Lulio, un pouco o que diz Raimundo Lulio, mas, segundo a miña visão, él amellora con moito o que diz Raimundo Lulio. É curioso, non? Resume, porque Raimundo Lulio dedica 4 ou 5 páginas e él dedica media página, o sea, o equivalente en oral a media página, mas está moito máis, non só sintético, sino máis, digamos, ajustado, eu penso, ao iniciático, ao simbolismo tradicional. Mais do que o simbolismo máis cristianizado eclesiásticamente de Raimundo Lulio. Bueno, vamos entao con estos. Entao, que comienza a dizer que igual que todo o que está no ritual da misa ten un significado ritual simbólico, por que non todo o que estella nas armas do cabaleiro, que tamén están sirviendo, neste caso, a justiza de Deus. E comienza con a espada. Antes de comenzar con la espada, voy a dar un salto, porque cuando se nombraba cabaleiro, o símbolo do cabaleiro realmente no era a espada, eran as, ¿cómo se dice en portugués? Espuelas. Aquello con lo cual se dá ao cabalo para que corra máis. O sea, cuando era armado cabaleiro, se daba un golpe con la espada, no hombro, ou nas costas, ou na cabeza, segundo as épocas e os lugares, no dereito, no esquerdo, segundo épocas e lugares, isto ia variando, mas realmente o símbolo, e depois ya estaba, tiña que ser vestido, armado como cabaleiro, que eso tiña que ayudar a facer. Pensé que unha armadura podía pesar fácilmente 30 kilos, e se non te ayudaban, tú non te vestías armadura, sosiño, o sea, se precisaba sempre un ayudante. Mas o símbolo do cabaleiro como tal eran as espuelas. Que curioso, ya chama a atención. Non era a espada. A espada era quasi como símbolo da cabalería, mas o símbolo do cabaleiro eran as espuelas. Porque na realidad, e o explica acá, casi no final, despois vamos a voltar ao principio, as espuelas representan diligencia. O sea, ser eficaz. Nós traduciríamos eso agora nunha linguaxe máis actual. O cabaleiro é aquel que ten vontade e eficacia. O sea, esa vontade é ímpetu de facer as coisas ben. No basta concordar con los principios, no, tú tienes que es una fuerza en movimiento. Si tú no es una fuerza en movimiento, todos pueden querer ser caballeros más. ¿Quién tiene una fuerza en movimiento para manifestar ese facer ben y ese cumplir ben las cosas y ese establecer la justicia, ¿no? Y ese arriscar la vida en cada encuentro, que piensen que les arriesgaban la vida día sí, día no, día sí, día no. Porque siempre había problemas y peligros, ¿no? O internos, o en guerras, o otros caballeros que se tenían ficado transmutados a inversa y comenzaban a quemar, a incendiar las terras. Entonces, a chave era o ímpetu, que aquí llamado anseio, para honrar a orden, o sea, para cumplir o deber, yo mismo, siguiendo a orden, y a diligencia para hacer. No podíamos traducir eso ahora como vontade y eficacia. Entonces, espuelas, de la misma manera que hacemos que o cabalo, ferimos si es necesario a cabalo para que vaya más rápido, a vontade humana
impulsiona, quema, ¿no? Obriga a personalidade, obriga ao corpo, obriga a cumprir as cousas e a facerlas ben, segundo a vontade, e non segundo o que quere o corpo. O sea, ser señor da personalidade. No fondo, o caballero é aquel que é señor da personalidade. E é señor porque amove a personalidade onde o caballero quere e non onde a personalidade quere estar. Neste caso, o espírito sería o caballero e a personalidade o cabalo, ¿no? É unha primeira dualidade. Entón, o símbolo do caballero como tal son as espuelas, que eran de prata cando era escudero e eran de oro cando ya se facía, o bañadas en oro, cando ya era nomeado caballero. E esas espuelas simbolizan a diligencia e a ansia para honrar a orden. Dice, porque da mesma maneira que o caballero espolea o cabalo para terlo nas súas ordens e que corra cando posa hermosamente, de facto, o primer acto do caballero, cando era nomeado na igrexa, ou no mosteiro, ou onde fose, era subir ao cabalo e facer que o cabalo obedecese e dar con as espolas para dizer, eu sou señor do cabalo, símbolo que sou caballero. E isto significa que debo ser señor da miña personalidade ao servizo da orden da caballería. O sea, a diligencia faz que se teña cuidado das cousas que deben ser. Ser experto evita ser sorprendido. E o anseio, sería a boa vontade, o impulso, que faz procurar o arnés, os elementos do cabalo, e demais cousas que son necesarias para a honra da caballería. Ben, entón, iso é o símbolo do cabaleiro como tal. Mas o símbolo da orden da caballería é a espada. Por iso é a primeira que aparece. A espada é o símbolo do poder do espírito sobre a materia. É a vontade, non? Mas a vontade divina. E como diz da mesma forma que Jesús morreu na cruz, nós vemos a cruz na empuñadura da espada, na parte con que se pega con a mão. Faz unha cruz e da mesma maneira que Cristo venceu a morte, o caballero vence con a espada. O sea, a espada é o símbolo da victoria sobre as trevas. Igual que no Tibet, a espada en chamas é o símbolo da victoria sobre a ignorancia, sobre os sofismas, sobre os maus argumentos, sobre os erros. Además, é o símbolo da justiza. A justiza ten unha balanza e unha espada. Da execusao da justiza. E a caballería era establecer a justicia. Diz, os juízes julgan e os caballeros, isto diz Raimundo Lullo, establecen esa justicia. Entón, julgar é por na balanza, mas establecer a justicia é a espada. Entón, o fío que ten, o sea, o fío, o gume, nun lado e noutro, representaba a justicia, porque dá a cada un o que corresponde. Igual que ten dois lados para dar a cada un o que corresponde. O sea, significa a espada do caballero que debe manter con a espada a caballería e a justicia. Depois se estableció unha dualidade, igual que entre o caballero e o cabalo, entre a espada e a vaina. O sea, a espada era o espírito, a vaina a personalidade. E cando se quería ofender, por exemplo, nunca un caballero atacaba con a espada nua a unha persoa que non fose caballero. O atacaba o amonestaba con, se facía algo que era ignominioso ou era necesario corregir, o facía con a espada, mas sin desenvaiñar. É unha forma de... O sea, ofende, mas non mata. Quien mata é a espada nua. O sea, non é a espada con a vaina. Por iso é o símbolo da vontade. A vontade é a que fere realmente. Pense que a espada é o símbolo do caballero. Ainda hoxe, cando falamos da Guerra das Estrelas e demais, qual é o símbolo da cofradía, da fraternidade, dos Jedi, tanto dos bons como dos maus, é unha espada láser. O sea, sempre va a ser... No, pelo menos nos bons é unha espada láser. Geralmente nosotros son outro tipo de arma, mas a espada, ainda láser, pues, unha espada. Isto non é medieval, O sea, o culto á espada e a relación da espada con a alma do cabaleiro, con a justiza e con a orden de caballería é moito, moito, moito antigo.
Aparecen los petroglifos en Galicia, por ejemplo, en Pontevedra, aparece un petroglifo donde se ve claramente un hombre en pequeñino, inscrito en la pedra, grabado en la pedra, y después una espada que 6 o 7 veces o tamaño de hombre y perfectamente grabado. Y como dice, a espada es a tu alma. Tú no importas tanto, que importa a tu espada, se importa a tu alma, o a aquello ao cual sirve, ¿no? Cuando después viene a lanza. A lanza é a verdade. Dentro deste esquema, pense que, por exemplo, na tradición germánica, a lanza era o símbolo das leis, da vontade e das leis. Por exemplo, Wotan, o deus Wotan, ten inscrita na súa lanza, é o deus máis poderoso e non é representado con unha espada, é representado con unha lanza. A lanza chegaba a ser un símbolo máis poderoso que a espada. Os grandes heróis, ainda na tradición grega, son representados por unha lanza. O sea, Aquiles, que é o caballero máis perfecto de todos, non é o máis hábil é Odiseo ou Ulises, mas o máis perfecto, o sea, o que expresa a nobreza perfecta de Aquiles, o símbolo de Aquiles é a súa lanza. De facto, a lanza que depois se va a convertir na lanza do mito do Grial, esa lanza se diz que a ferida que tiña feito, que se tiña feito con esa lanza só podía ser curada con esa lanza. Mas eso ven do mito de Aquiles. O sea, aquelo que fería a lanza de Aquiles era mortal. Só a lanza de Aquiles podía curar da mesma forma que mataba. Curar a propia ferida que tiña feito. Ben, entón, na tradición germánica, a antiga lanza era símbolo de vontade, símbolo da lei. As leis da natureza ou da vida estaban inscritas na lanza de Wotan en caracteres rúnicos. Mas, en la tradición ya medieval, ou pelo menos desta obra de Raimundo Lull, significa a verdade. Porque a verdade é recta. Non dobra. No quebra, ¿no? Y se adianta a falsidad. Después, o ferro da lanza, a punta da lanza, era de ferro para significar a forza que ten a verdade sobre o falso. A primeira luta que se facía entre caballeros nos torneos era con lanza. A lanza era, en certo modo, era a arma máis digna de todas. Despois viña a espada, mas o primeiro encontro era sempre con lanza. Tu verdad contra a miña verdade. Ademais, na lanza se puña o pendón, que é unha forma de dizer que a verdade se demostra a todos. E non ten medo, ¿no? Ni da falsidade, ni do engano. Quizás tamén representaba, como diz cá, que a verdade é o fundamento da esperanza, ¿no? Porque o pendón era o símbolo do máis sagrado, do máis espiritual, da esperanza, daquilo que está sempre no alto na nosa imaginación. Pensen que nas lutas da guerra real, cando se perde a persoa que está sostero o pendón, ben, é o primeiro que é atacado, porque se sabe que robar o pendón ou facer que caia o pendón é quasi matar a alma do exército contrario. Primero nas guerras antigas, evidentemente eso ya quizás teña mudado, mas há elementos psicológicos moito profundos. É como se a esperanza colectiva, sagrada, de todos os que lutan estivese no símbolo que representa a todos eles, ou pelo cual eles están a servir como se fose do seu señor, neste caso. Entón, claro, eso era levado nunha lanza, o pendón. E é o fundamento, a verdade, da esperanza. Vamos con o elmo. O elmo, toda a armadura da cabeza, con as diferentes partes, representa a vergoña. Como diz cá, un caballero que non teña vergoña, que non teña pudor, non pode ser obediente á orden de caballería. Sempre até na época actual, símbolo de caballería e de nobreza era o sentido de vergoña. Porque se nobreza é querer o ben, pois imaginar facer o mal já é motivo de vergoña. El pudor, ¿no? Que chamamos pudor. Entón, esa vergoña ou pudor
cuidado con la palabra porque pode ter varios matices, quizás teñamos que dizer pudor. Faz que o homem baixe os ollos a terra, non este ollando para o seu. Vean que na armadura do cabaleiro tú non podías ollar para o seu. Bueno, entre outras cousas porque as fendas para os ollos eran tan pequeninas que quasi o único que se veía era un fío, ¿no? Se veía moito pouco para que non entrase nada lá. Ninguna lanza, ningún puñal, ni nada. Entón, non podías ollar ni para o seu ni para a terra. Na realidad, ollabas para o horizonte. Mas, desde logo, para o seu non podías ollar, porque te deixabas de ver, non veías de nada. Entón, o facto de guardarse das coisas altas e ollar a terra. E tamén porque a cabeza é o máis importante do ser humano, pero tanto, aquilo que defende a alma humana é a vergoña. A vergoña de cometer un erro, a vergoña de non servir como se debe servir, de ser ineficaz, a vergoña de non cumprir o deber. O sea, a vergoña defende o cabaleiro. Da mesma maneira que o elmo defende, o sea, defende a súa alma, da mesma maneira que o elmo defende a súa cabeza. Loriga. ¿Se dice en portugués loriga tamén? Creo que sí, ¿no? Estas palabras deben ser comuns. Loriga é o conjunto de armadura, todas as pesas, que son moitas, que facen que non te posan ferir con ningún tipo de golpe. E además ten curvas adecuadas para que os golpes, que moitas veces poden ter unha grande presa, escorreguen, o sea, deslicen os golpes. O golpe da espada, o golpe da masa. Entón, a loriga é como un castelo, é como se fose o castelo no cual está o cabaleiro. Un castelo de metal. Entón, ese castelo de armas, de pesas móviles e ajustadas, que se veste o cabaleiro con elas, é o castelo, e como castelo significa o muro contra todos os vicios e faltas. O sea, é a fortaleza do cabaleiro. A loriga representa a fortaleza moral do cabaleiro. E fortaleza, na xave cabaleresca, é o mesmo que coraxen. O sea, onde há fortaleza, há coraxe. Onde há coraxe, é fortaleza. Coraxe nobre. Ten unha serie de textos que non va a dar tempo a tratar. O libro dos proverbios e aínda o texto de Raimundo Lulio, da Orden de Cabalería, ten un capítulo dedicado, un subcapítulo dedicado a fortaleza que é sublime. A fortaleza é verdadeiramente a arma por excelencia do cabaleiro. Porque o cabaleiro representa a fortaleza na e da justiza. O sea, é, digamos, a virtude da cual irradian todas no cabaleiro. Todas as virtudes, o sea, o cabaleiro pode estar ao servicio de certas virtudes, mas a que ten que irradiar e aquela que máis necesita de todas elas é a fortaleza. Que fortaleza de ánimo, fortaleza moral, coraxen de corazón. E esa fortaleza depois se converte en paciencia, se converte, o sea, vai irradiando todas as outras virtudes. Ben, tamén a loriga representa a solidao interior do cabaleiro. Da mesma maneira que o cabaleiro, cando está dentro da armadura, está isolado do mundo, e ese isolamento expresa a súa nobreza interior, el vive a súa alma nunha fortaleza onde non poden entrar a traizá, o orgullo, a deslealdade, o vicio. O sea, é o bastión, a fortaleza na cual está a alma para que a alma seja defendida. E iso está representado pela loriga, que é toda a armadura do tronco, especialmente, e das pernas tamén. Ainda que depois cada pesa ten un nome propio. Depois están as calzas de ferro, son os zapatos de ferro, que son símbolo, bueno, é para manter seguros os pés e as pernas, non ser ferido nelas, mas representa, é símbolo de que o cabaleiro debe manter seguros os camiños, porque ele, ante todo, un defensor de camiños.
O sea, quien protege a terra é o cabaleiro. Para que exista a paz, para que a gente possa percorrer os camiños. Mas tamén é un símbolo. As calzas de ferro representa os pés de ferro no deber. O sea, manterse en pé y totalmente en pé y con peso, a gravitas, ¿no? A virtud de gravitas, que dicían os clásicos, no camiño do deber. O contrario é unha persoa que é elevada pela fortuna, pelo vento, pelos desexos, que non ten peso moral. Há unha palabra que expresa moito ben iso, un concepto que é romano, mas teve importancia na Edad Media, no mundo dos cabaleiros, que é gravitas. Gravitas é peso moral. Eu sempre poño o mismo exemplo de peso moral tirado dun nobre, dun rei castelao, que non me lembro agora o nome do rei, ni do propio nobre, me lembro só da historia, que un cabaleiro, un nobre, acolleu, sin saber, ele, a un traidor ao rei. El non sabía, el se presentou no castelo, era da mesma fraternidade de cabaleiros, era outro nobre, o acolleu, esteve 2 días e depois se foi embora. E depois chegou a orden do rei e a dizer que na realidad este personaxe non era un traidor. Bueno, o que fez o cabaleiro foi destruir o seu propio castelo. Porque dis, no meu castelo non acollo a un traidor. O sea, os muros que ten acollido a un traidor ao rei están profanados. Como os muros están profanados, destruyó completamente o castelo. O seu propio castelo. Claro, cuando una persona así dice esto es así o esto de otra manera, esa palabra pesa como si fuese, o no sé, o aso, ¿no? Eso es gravitas, ¿no? Esa persona no es mudada fácilmente de su propio camino. Una persona que está dispuesta a destruir todo lo que tiene simplemente porque a sombra de traizao planilló y esteve en su castelo porque una persona que es traidor pasó por él 2 días. É increíble. A verdade que a Edad Media tiña moitos defectos e tiña moitas situacións para nós incomprensíveis e que eran injustas, de facto, mas algunhas outras eran verdadeiramente exemplares e eran espantosas, eran admirables. Bueno, eso está representado pelas calzas de ferro. Depois, a gorguera, que é o que protege o pescozo, representa a obediencia. É curioso porque a nivel astrológico o pescozo está asociado ao touro e a virtude, o dharma por excelencia de touro é a obediencia. O pescozo, simbólicamente, no corpo humano representa a obediencia. Porque hai que manter relaxada a cabeza con os membros. Entón, proteger o pescozo é a obediencia que protege a integridade do cabaleiro, que non sea quebrado en 2 pedazos. A cabeza por un lado e os membros por outro. A obediencia que mantén o cabaleiro nos mandatos do seu señor ou do seu maior na orden de cabalería. Para que a traizao, o orgullo, a injuria e outros vicios non corrompan o juramento, o sacramento que o cabaleiro ten feito ao seu señor e a cabalería. Porque sempre o juramento do cabaleiro era a orden da cabalería e ao señor a quien servía. Salvo os reis facían a Deus. O sea, facían a orden da cabalería e a Deus, como rei de reis. Todos os outros cabaleiros tiñan que facer a un rei.